Toca o gaiteiro a danza da chuvia, e no lombo do monte golpea o seu ritmo. A néboa que baixa e o fume que sobe e trae arrecendos de casas fechadas. O gaiteiro toca a danza da chuvia. Estreouse o outono polo galiñeiro, e dende a Pasás ata Pejo Negro a néboa baixa cara aos castiñeiros. Ola, bons días. A poesía que acabamos de ir recitar na súa propia voz é de Marta da Costa, unha muller nova, nacida no 66 e que vive en Peiteiros, en Gondomar. O poema que ela escolleu para o programa de hoxe leva por título Toca o gaiteiro a danza da chuvia. Ten en común con outros que nos declamarán nos próximos programas o feito de estar escritos desde Peiteiros e o de ter o Valmiñor como referente de inspiración. A pesares da súa mocedade, a autora acumula xa casi tantos premios como libros ten publicados. No ano 93 foi galardonada co primeiro premio de poesía Xuvenil a Peneira, o terceiro premio de poesía Rosalía Castro e o acesi do segundo certame de poesía Fermín Bouza Brei. O seu primeiro libro publicado, Crear o mar en Compostela, ao que precisamente pertence o poema que hoxe nos leu na Gabela do Guillade, mereceu o premio de poesía da Asociación Cultural O Galo. Con pel de ameixa cadaría González Garcés no 95 e 3 anos máis tarde conseguiría o premio Martín Codas co libro Setembro. Neste mesmo ano, ven de ser distinguida coa cesi do Premio Esquío de Poesía polo seu último libro En Atalaya Aberta. Quizáis esta gabela, pois que profesa teimudamente a contracorrente na cultura, peque de escorregar nun mundo de superficialidade onde o intrascendente ten a categoría de imprescindible, pero despois de escoitar verbas tan profundas como as pronunciadas por Marta da Costa, que nos moven e conmoven, que nos fan sentir e sentirnos, queremos seguir facendo partícipes aos ointes do Valmiñor dese tipo de sensacións tan humanas. En próximos programas coitaremos novas poesías. Pero imos a adentrarnos no programa de hoxe. Antes de nada, un saúdo colectivo para Gabela do Guillade. Bos días, María Xosé. Hola, bos días. Hola, Carlos. Hola, bo día. Bos días, Juan. Bo día. O tema central sobre que hoxe dialogaremos será o das setas e os montes. Como sabemos que o tempo escaso, imos saludar xa o noso invitado de hoxe, Marco Vázquez, Policía Municipal de Gondomar, e sobre todo, no relativo ao programa que nos ocupa, un experto coñecedor do mundo das setas. Hola, Marco. Hola, bos días. Mira, Marco, unha pregunta xa. Cal é a época así máis adecuada para coller cogumelos? Home, pois normalmente nesta que estamos en outono, hai xente que as colle en primavera, pero xa depende dos conocimientos de cada un. Pero son distintas as setas de outono de primavera? Algúnas, según a especie, pode frutificar en outono e tamén no verán, tamén ou na primavera. Sin embargo, eu sempre entendín que a mellor época era o outono polo tema da humidade, non? De que hai moita humidade e cando hai un certo calorciño do sol que abrollan os cogumelos. É así ou non? Sí, que tira un pouco por elas, non? Tira por elas. A verdade é que a seta, pois, claro que lle favorece a humedade, pero bueno, o outono é moi bon por a gran variedade que existe, cantidad, pero unha vez que vas aprendendo, pois vas te metendo a fondo, vas explotando outra época de ano, normalmente porque topas menos xente no monte. Sí, é certo. Sí, de feito, ahora todo o mundo anda no monte, hasta fun eu, o sea, que xa podedes imaginaros. Mira, sí, é verdad, por primeira vez na vida, pero sí, aparte se atopan facilmente. Podías describir así brevemente cales son os sitios onde, se vamos polo monte, decimos, pois por ali debe haber setas, non? Que características ten? Dependerá tamén das especies, non? Das especies, según o que vayas a buscar, pero bueno, normalmente, pois, donde hai coníferas, non? É o máis apropiado. O sea que nós aquí no Valle Miñor, pois, non temos moita especie de castaño ni de carballos, non? Como pasa en Lugo, en Ourense, que xa localizas outras especies máis acordes con ese tipo de árboles. Pero por aquí sempre así, coníferas. Sí. Mira, isto xa é unha pregunta. É certo que un bo buscador de setas nunca dice onde atopa setas, porque sempre se atopan casi sempre nos mesmos sitios. Sí, bueno, a mí cando me preguntan coño, onde colle xa setas estas tal, sempre digo no monte. E non minto. Pero é certo que suelen aparecer nos mesmos lugares. Sí, porque asócianse con variedade de árboles. A seta que se corta o árbol non volve a salir nunca máis. O sea que, por exemplo, un bosque que ten unha tala de árboles é posiblemente un bosque que o ano pasado fose pois frutífero seta e este ano, logo da corta o millor, non aparece seta. Nada.
Non, normal é que estén debaixo de árboles, non? O sea, é difícil que nunha superficie que este completamente que non teña árboles que haya setas, non? Bueno, tes o champiñón que salen pastizales. Ah. Pero, bueno, se vas a coller níscalos, o famoso robillón catalán, non? Pois tens que asocialo cun pino. Se non hai pino non vive o robillón. Bueno, e non é moi perigoso isto de andar collendo setas polo monte? Depende o que arriesgues. E que é o que non hai que arriscar? Pois o que non sabe que pregunte, polo menos, que é o máis fácil, non? Sí, porque hai dúas posturas, non? O collera que coñeces ou non collera que non coñeces. Que venden sendo parecida, pero é diferente, non? O sea, ti podes coller unha e simplemente ir àquela ou saber que hai algunhas que son malas, pero aí sí que te arriscas máis, non? O mellor é colleras que sabes, non? Sí, normalmente a xente que inicio no monte tal sempre lle enseño pois cada ano unha ou dúas, e non paso diso. Sí. Non me meto máis a fondo. E non pode haber moi parecidas, así que asuste. Hai que empezar enseñando as que non teñen comparación, moito. ¿no? Sí. E que especies son as máis frecuentes no val? Por aquí? Sí. Aquí, bueno, champiñóns, níscalos... Champiñón hai? Sí, moito. Sí, sobre todo este ano que vivo moi boa época a empezar o outono así con estas primeras... E por exemplo, un champiñón, por que o conoceríamos? Como farías para recoñecelo? Así, dicíndola aquí nun momento. Bueno, pois por o sombreiro blanco, o champiñón normalmente casi sempre ten as láminas color salmón. Color salmón. E despois, cando está un poquinho xa maduro, pois negro total, non? Que se deixan porque xa amarga un pouco, non? Pero... Hai setas que son moi parecidas. Que partes da seta ten que observar unha persoa para non confundirse e non caer intoxicado? Que partes son esenciais? Home, normalmente todas. Pero, bueno, sombreiro, láminas, pé, anillo, a volva das amanitas é característica. Dentro da mesma especie hai variedades venenosas, tóxicas, comestibles. Entón, bueno, depende un pouco do conocemento de cada un tamén. Bueno, pois, quen peixes quere, di que ten que mollar o pandeiro, ou algo así de o refrán, non sei. E quen setas quere, ten que patear monte. Por iso, no recuncho dos nomes, hoxe María Xosé adentrarase no bosque dos nomes de algún dos montes do Val Miñor. O recuncho dos nomes. Bo día a todos os ointes. Hoxe tamén é unha xornada de cogumelos no recuncho dos nomes, e para iso temos que subir os nosos montes. O Monte da Groba, o Monte do Castelo e o Galiñeiro van ser os nosos obxectivos desde onde trazaremos, como é habitual neste espacio, o noso percorrido a través da súa orixe e o seu significado. E comenzamos polo Monte da Groba, denominada tamén a Serra da Groba ou simplemente a Groba. O nome é un apelativo de moitos apelidos, lugares e montes de Galicia onde existen valgadas ou crevadas e que ten, polo tanto, a súa orixe no galego común, onde unha groba é, segundo se recolle nos diccionarios, a zona máis baixa dun terreo, unha fondura, depresión ou paso estreito entre montañas. Segundo Elixio Rivas, a palabra foi tomada da raíz xermánica grub, onde a voz groba significaba foxo ou gavia. Neste aspecto consideramos que debe escribirse sempre con B, xa que está presente como referente orográfico noutros nomes de lugar de iguais características grafiados tamén con B, como as engorbas, as ingorbas ou as famosas encrobas, que dan nome a un gran val ou fondal, onde se atopa un rico xacemento de lignito. A forma xorda, cro, frente á sonora gro da groba, explícase aquí pola presencia do N anterior, que enxordece o G en K, fenómeno propio, como sabemos, das zonas de geada. Temos que poñer en relación, por tanto, a nosa groba con estes referentes orográficos, aínda que moitos autores, por mor da semellanza fónica, fan a derivar dos antigos grovios ou grovi, pobo de suposta orixe céltica que habitaría este territorio e que aparecen citados a miúdo por escritores latinos como Plinio ou Marcial. E imos agora ao monte ou pico Castelo, situado no centro mesmo do val, entre as parroquias de Parada e Camos, e desde onde se ten unha impresionante panorámica. Sabemos que o nome procede do diminutivo castellum, da forma latina castrum, como lugar fortificado.
Esta parece ser a explicación da frecuente confusión entre os dous termos castro e castelo na toponimia popular, e de aí que moitos lugares denominados castelos, como é o noso caso, aplicáronse a zonas onde non houbo nunca un castelo medieval, pero sí un recinto castrexo. Hai autores, sen embargo, que falan da existencia neste lugar estratéxico do castelo de Santa Helena, do que temos mención nun documento de doazón do couto de Vilaza de Dona Urraca a Pelayo Gómez, e do que, dende logo, se emprazou aquí, non queda en pé ningún vestixio. E quédanos para rematar a nosa incursión por algún dos montes máis sonados do Valmiñor, a Serra ou Monte do Galiñeiro, termo xeomorfolóxico que designa a aliñación de releves culminantes en forma de cristas de galo. O seu nome refírese, por tanto, á designación popular producida por este efecto visual dos picoutos dos montes e a súa similitude cos penachos dos galos. A palabra deriva do latín galinan máis o elemento eiro, tan usual para expresar a localización ou a abundancia. E isto foi todo nesta xornada marcada polos montes e os cogumelos. Que disfruten do día e ata o próximo programa. Muy ben, bueno, retomamos entonces a conversa con noso invitado, con Marco. Mira, Marco, hai determinado tipo de precaucións que hai que ter. Por exemplo, co tamaño, é posible tamén que as setas, por exemplo, coa chuvia, que se cambien de color ou que as lave, e outro tipo de precaución. Os libros son un bo sitio onde reflexar as setas tal como son. Home, os libros, vamos a ver, como podía decir, as fotos moitas veces non corresponden co que se topa no monte debido ao que comentache das chuvias, do sol, do sitio donde sole salir o cogumelo. O tamaño tamén, claro, que influye... Porque as pequenas son máis perigosas, por qué? Non por se iso. confunden máis, quizá. Pode haber unha seta peligrosa pequena por determinado tempo que saliu, por a chuvia ou por o sol, e a mellor se sale unha semana despois, pois sale o doble de grande. Entón, por iso hai bastantes confusións. O que está lavado ao color por exceso de agua, de terreno, non salen sempre do mesmo tamaño. Bueno, cantidad de... Eu quería preguntarche porque non de a casualidade que collezo algunha xente que lle encanta isto das setas, e normalmente a xente que vai a buscar setas, por lo menos a que eu coñezo, todos son gastrónomos, aparte saben cociñalas. O sea, non sei se vai unido a quen lle guste ir a buscar setas, ten que saber cociñalas ou non é necesario. Vamos, quero dicir que o normal é que quen é un experto colledor de setas tamén sepa facer a sopa de brusas ou arroz con níscalos ou con non sei que outro nombre e todo isto. Suele pasar isto ou non é así? Home, normalmente suele pasar bastante, porque a xente que se mete, pois engancha o monte o de recolectar cogumelos, e despois, se vas aprendendo con alguén, pois ese alguén casi sempre sabe cociñalas. Entón, xa se vai metendo... Pouco a pouco te vas metendo tamén no mundo, claro. Primeiro buscarlo, cociñar... Sí, e dá, bueno, moito lugar a porque reunións. Porque o son un pouco este, non? Sí, ir a buscalas, andar polo monte, logo xuntarse... Xuntarse, pois desgustalas, e sempre faz... Bueno, unha tertulia, non? Sí. Mira, e unha pregunta xa máis nos términos económicos do asunto, non? En algunhas zonas de Galicia, no interior, cando menos, hai empresas, creo que vascas ou algo polo estilo, que veñen cando menos a coller os boletos, non? Sí, os edules, os boletos, non? E os compran e os levan despois para facer en conserva e cousas. Sí, normalmente para Italia envíanos. Para Italia. Veñen con furgones isotermos. E, bueno, normalmente veñen a pueblos así por a zona do barco, veñen moitos. Hai moita xente que saca moitos cartos na temporada de setas. E é unha actividade que podría, por exemplo, transportarse a outros sitios de Galicia? Por exemplo, o Valmiñor? Sí, o Valmiñor, home, podía. Eu sempre digo que non é conveniente iso. Por? Porque ao final esquilmas o monte. Sí. Isto, bueno, eu particularmente sou bastante en contra diso, non? Pero a potencialidade existe. Sí, perfectamente. Sí, perfectamente. Sí. Mira, xa que nos queda pouquiño tempo, no Valmiñor, eu sei que ti fas algún tipo de iniciación todos os anos. Este ano tamén se vai facer? Este ano, precisamente, falei onte co Concellal de Cultura, José Luis Mosquera, de Gondomar, e vamos a ver se facemos, porque tamén me colleu un pouco tarde a min, cando me comentou, unha pequena cena, así en plan de amigos das setas, e unha salida ao monte, para xente que se quere iniciar un pouquiño. Anunciaremos. Sí, como terás que xa nos dirás como se pode
para que a xente o sepa e que se podan apuntar a aquel que lle gusta, non? Sí, non hai problema. Moi ben. E unha pregunta xa persoal. Qual é a túa seta preferida? O boleto de Luis. O boleto Os boletos, sí. E a máis cara, a que máis se paga? Normalmente, que aquí en Galicia, pois, eu non a teño topado. Hai xente que dice que sí, por a zona de Coruña, así, pero bueno, por aquí por Valmiñor nunca topén. E a manita cesárea. A manita Sí, cesárea. a manita cesárea. Que a comían os césares. Dicen. Era a súa preferida, non? Unha última pregunta, porque isto de comer setas está moi ben, pero sei que son difíciles de digerir, o sea, non é bo pegarse un atracón delas. Non é bo comer moito, non. Son bastante pesadas. Pesadas, non? E incluso hai algúns que reaccionan co viño tinto, non? Sí, coprinos Os coprinos e tal, que que non se pode- coprinos antialcohólico. Non se Antialcohólico. poden, comer con viño, claro, ni con ningún tipo de alcohol. Tamén as hai afrodisíacas. Tamén. Alucinógenas. E alucinógenas. Cantidad. O sea, que todo o programa estuvemos con moita precaución. Bueno, pois o tempo é breve e só nos queda pois unha pequena despedida a correr. E unha frase xa para adiantar que no próximo programa trataremos de contestar as preguntas que nos remitiu un ointe sobre temas moi interesantes. Reciban unha efusiva aperta desde Gabela, que xa se retira para dar pasos a outros programas de Onda Cero Valmiñor. Bos días. E isto foi todo na Gabela do Guillade. Agardámosvos o vindeiro xoves. Aquí comeza a Gabela do Guillade, un espacio do Instituto de Estudios Miñoranos. O sur non é apenas unha palabra oposta. A esencia do contrario, cálida, quente, ignota. O sur é o noso ser traspasado de voces, de tons doces, distintos e ao tempo semellantes. Quizais sexa unha alfándega, triste, que nos arreda, difícil de esquecer aínda que sempre ignorada. O sur somos nós mesmos, os avós, o pasado, a razón inexplicable de non ver cara ao norte. Ola, bos días. O sur non é apenas. Así se titula o poema que nos vende recitar Marta da Costa. Logo de escoitar o vibrante son da súa voz interior, sobran preguntas tan prosaicas e faltas de sensibilidade como as que ás veces escoitamos dende a sociedade trivial. Para que sirva a poesía? Para que sirven os restos arqueolóxicos? Para que sirva a cultura? Pois para disfrutar das características máis propias do home. Para ser máis humanos, en definitiva. Bueno, deixamos esta breve sentida reflexión e avanzamos xa en titulares o contido da Gabela do Guillade de hoxe, na que en primeira fila están, como sempre, Juan González. Hola, Juan. Hola, Lino, bos días. Carlos Meixome, que nos trae novas e interesantes historias. Bos días, Carlos. Hola, bo día. E María Xosé González Chamorro, que tratará de dar resposta ás preguntas e inquedances que unha ointe enviou ata Gabela do Guillade. Hola, María Xosé. Hola, bos días, que? Bueno, Carlos, de que vai a historia de hoxe referida ao Valmiñor?
Pois vai dun parviño. A historia dun parviño. Dun parviño que quixo ver o conde de Gondomar, claro. Pois ben, noutros tempos non había vila, pequena ou grande, que se prezase que non tivese o seu parvo. Era protagonista del relevo na vida social. As súas limitacións intelectuais, os defectos físicos, as peculiaridades na fala, os singulares xeitos de andar ou os particulares xestos e expresións servían de chanza para as persoas malvadas que sempre as houbo. Mais eran tamén as súas ocorrencias, as súas saídas ou as respostas aos burladores burlados as que pasaban a ocupar durante anos un lugar salientável nos comentarios das xentes. Mesmo en moitas ocasións a súa inocencia permitíalle dicir ou actuar como outros quixeran, mas non se atrevían por medo ás presións sociais ou aos que dirán. Os parviños, como os tolos, eran socialmente ben aceptados, nin se lles ocultaba, nin se lles recluía como na actualidade. O tempo, cada vila que quixese dar a valer, debía ter o seu persoeiro de relevo. O que triunfaba nalgúna actividade importante e, sobre todo, era recoñecido fora. O que tiña éxito na carreira eclesiástica, militar ou xurídica, na acumulación de riquezas ou en títulos nobiliarios, era motivo de fachenda para os veciños. Mais ou menos o que hoxe acontece co futbolista de ficha multimillonaria ou coa rutilante estrela televisiva. O Gondomar dos primeiros anos do século XVII tiña as dúas cousas. O parviño, do que facer chanzas e lembrar gracias, e o home admirado e respectado. O primeiro chamábase Afonsiño, o segundo Don Diego Sarmiento de Acuña. De Afonsiño pouco sabemos, só o que se conta en dúas cartas que gardou Don Diego no seu inmenso arquivo. Pola contra, deste último coñecemos case toda a súa vida. Don Diego, primeiro conde de Gondomar, pasou case toda a súa vida fora do seu Valmiñor natal, mas mantívose sempre ao tanto do que aquí pasaba mediante as cartas que os seus servidores lle enviaban. Nas misivas, Don Diego era informado das obras que mandaba realizar na casa en que nacera, de como ían as colleitas, recibía peticións de favores e mantiña no día nos máis variados asuntos. As cartas que recibía e mesmo reseña das que enviaba foinas arquivando e roldan as 30.000. O máis importante estudioso da figura do conde de Gondomar, diplomático de profesión como Don Diego, e impulsor do galeguismo político tanto nos anos precedentes ao golpe militar de 1936 como con posterioridade nos anos do exilio americano, Don Lois Tobío deu a coñecer hai xa anos algunhas cartas escritas, total ou parcialmente en galego. Nas mesmas pódense distinguir dous tipos: as escritas por xente letrada e coñecedora da forma culta portuguesa e aquelas outras redactadas nunha mestura de galego e castelán que Tobío denomina protocastrapo. Nun artigo publicado en 1973 reproduce en parte dúas cartas enviadas por Francisco Troncoso de Ulloa a Don Diego, daquela residente en Londres. As cartas teñen interese tanto polos anacos escritos nun galego que tenta reproducir a fala cotiá, como por reflectir imaxes da vida social do momento. As misivas, nas que Francisco Troncoso de Ulloa lle relata a Don Diego as aventuras de Afonsiño, están datadas o 1 de xuño de 1620 e o 23 do mesmo mes, respectivamente. O tal Afonsiño, sen encomendarse a Deus nin ao demo, botou a andar dende Gondomar a Madrid. E chegou, eso sí, moi flaco. Francisco Troncoso de Ulloa contalle a Don Diego o gracioso que é Afonsiño relatando a súa viaxe. Di que sobreviviu pedindo esmola, dicindo: «Señores, dai limosna a este tolletino por amor de Deus, que Deus logarde de mal e de traballos e de sutunas, e que Deus lle dé moita caridade a man Jesús». O termo tolletino semella unha castelanización da expresión tolleitiño, diminutivo de tolleito, que debía ser como se consideraba Afonsiño a sí mesmo. Mentres que sutunas supomos que fará referencia ás feridas cosidas ou suturadas que nas súas súplicas Afonsiño quería non tivese que sufrir quen lle dese esmola. De tal xeito chegou a Madrid,
coa axuda dun frade que o deixou ir nalgúns tramos da cabalo e dun tal Pedrairas, residente en Puebla de Sanabria, que debía ser coñecido de don Diego, quen lle deu moi ben de comer e mesmo un cuarto para o camiño. Afonsiño non se cortaba e pedía esmola tanto a señores como a labregos, ao tempo que lle preguntaba onde moraba a senhora dona Constanza e o embaixador de Inglaterra que se chama Conde. Naquela ocasión, dona Constanza, a esposa de don Diego, ficara en Madrid. O Afonsiño chegou, pois, fraco e famento, e non había xeito de faltalo. Na carta do 23 de 6 de 1620, Francisco Troncoso dille a don Diego que Afonsiño xa estaba máis gordo e que lle deran aloja, unha bebida resultante da mestura de auga con mel e diversas especies, e que un viño moi forte que lle soubera a manteiga asada. Dona Constanza insiste en que Afonsiño regrese a Gondomar, mas este atrasaba a marcha e non deixaba a rúa de Madrid sen patear. Fora unha toleada do Parviño aquela longa viaxe causante de tanta fame, ou tiña algún sentido? Afonsiño contalle á súa señora que en Bayona vira como levaban espido e atado de pés e mans a un home que en Seicas roubara unha vaca, mentres que un de Tui azoutaba o cun zorregue. Pouco a pouco foi descubrindo o motivo da súa especial odisea. Afonsiño pediulle á señora que lle dera unha cartiña para botar fora a Gregorio de Castro, encargado da facenda de don Diego en Gondomar, e que despois el botaría fora a Bastián Pérez e prendería a Martín Gómez e o azoutaría e o mandaría a galeras, pois queima o sangue aos pobres. E que se non quere a señora que el este en Gondomar ou en Tebra, que irá para Bayona, que coa cartiña botará dali ao sarxento maior. Supomos que Afonsiño regresou ao Val, pois Francisco Troncoso de Ulloa conta na última carta que a pesares de que non había día que non pasee polas rúas, nin deixe de insistir en que dona Constanza escriba a cartiña para que don Gregorio de Castro lle dé pan e outra cousa de comer, xa non está contento. Pois en Madrid non pode seguir, xa que se morre non ten xacido donde enterrarse, que non quere que o enterren no campo como os que enterran no Hospital Xeneral. Afonsiño foi denunciar a injustiza ante a suposta bondade do poder para que esta coutase os excesos dos administradores locais. A súa viaxe foi dunha lóxica esmagadora. Como o regreso, pois prefería ter xacigo de enterrarse antes de que o botasen o seu corpo debaixo dunha pouca terra no medio dos campos, como facían cos pobres do Hospital Xeral. Esta foi a historia do Parviño Afonsiño. Moi ben, pois antes de dar paso ao recuncho dos nomes, queremos facer unha invitación aos nosos ointes. Se alguén desesa coñecer a razón ou o porqué de algún nome de lugar, de río ou de monte que teña relación co Valmiñor, pode deixarnos a súa petición no teléfono 986 35 04 55 de luns a venres de 9 a 2 da tarde. Repetimos, no 986 35 04 55. Dende a Gabela do Guillade, pois trataremos de dar resposta no prazo máis breve posible. O recuncho dos nomes. Ola a todos, moi bo día desde o recuncho dos nomes. O programa de hoxe vai ser un pouco especial, pois nel trataremos de pagar a débeda que temos cun ointe da Gabela. Trátase de María Xosé Bravo, que nos pedía información hai unhas semanas sobre varios topónimos de Belesar e que gustosamente lle responderemos. Esperemos que sexa pois do teu interés, María Xosé, e daremos conta, por tanto, no programa de hoxe do lugar da Granxa e do lugar do Rei, situados, como dixemos, na parroquia de Belesar. Primeiramente, dicir que un lugar en galego significa non soamente un sitio ou un punto determinado, senón que tamén é un sinónimo de aldea, casal ou poboación pequena, ou tamén pode significar unha casa coas súas terras de cultivo, como seguramente será o teu caso, xa que nos dis que a túa finca chámase Lugar da Granxa e a finca veciña Lugar do Rei.
A determinación da granxa, que coincide tamén co nome dun dos barrios de Belesar, procede da forma do latín vulgar gránica, a súa vez derivada de granum, gran, que se introduciría na península a través dos monxes franceses do Cister. O seu nome, pois, provén do francés grange e fai referencia á existencia de